¿Qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes. Gracias a todos los que nos acompañan aquí en el Salón García. Gracias, por supuesto, a todos los que nos están viendo a través de la vozdegalicia.es en directo y a través de cualquiera de nuestras plataformas. Siempre es un placer que nos acompañen y más en este ciclo tan especial para la Voz de Galicia, en este foro El futuro del rural, desafíos y oportunidades. Gracias al Concello de Vilagarcía por recibirnos siempre con tantísimo cariño y gracias a la Fundación Juana de Vega y a la Fundación Eduardo Pondal que siempre nos acompañan en este camino. Esta cita, esta gira que estamos haciendo, como saben, es un espacio para el diálogo, para hablar de nuestro gran patrimonio, ese que tenemos en el medio rural y que tanto debemos cuidar. Hoy además les traemos aquí al Salón García una conversación de altura, porque hoy, pregunta el director de La Voz de Galicia, Xosé Luis Vilela, responde el expresidente de la Xunta, Emilio Pérez Touriño. Bienvenidos. Yo creo que van a necesitar otro aplauso, porque es muy largo este camino. Bienvenidos, adelante. Muy bien. Claudia, ¿cuánto sacarlo? Benvidos. Grazas a todos os que nos siguen a través da web de La Voz de Galicia e das nosas redes sociais e grazas tamén a todos os que nos acompañan neste Salón García. Quería dicir que somos prácticamente da mesma idade porque o Salón García empezou a iluminar Vilagarcía no ano 1884 e La Voz de Galicia daquela só tiña 2 aniños porque fora fundada en xaneiro de 1882. Así que somos prácticamente da mesma idade. Foron moitas xeracións as que pasaron por este salón, as que estiveron facendo e pendentes de La Voz de Galicia e agora tócanos a nós nun mundo moi interesante, pero tamén moi convulso. E diso queremos falar, centrándonos no medio rural, pero non só, cunha figura moi destacada da nosa historia recente. Emilio Pérez Touriño foi presidente da Xunta entre o 2005 e o 2009 e, por tanto, estivo levando o timón da nosa comunidade nun momento tamén de grandes expectativas e de grandes cambios. Ele é profesor de Economía Aplicada e ten moita experiencia nos temas que imos abordar, porque xa nos anos 80 publicou traballos sobre o mundo rural daquela, a agricultura especialmente, e os retos que tiña por diante. Pero ademais para min, Emilio Pérez Touriño, sobre todo desde que abandonou a política activa, converteuse nun gran pensador sosegado que é capaz de darnos claves sobre ese mundo tan de rebumbio que nos atopamos todos os días cando abrimos o xornal ou poñemos a televisión, en fin, nos enteramos do que pasa ao noso arredor. El seguro que nos vai axudar a entender algunhas cousas e ter algunhas claves sobre o mundo que nos ven en riba, que se mire como se mire, desde o punto de vista da xeopolítica internacional ou máis na nosa casa, é un mundo que ás veces nos alporiza, que nos preocupa e que nos levanta pois ata temores sobre o que nos espera. Así que espero que él nos axude a disipar esos temores e a darnos tamén algún punto de esperanza. Eu quería darlle as grazas por acompañarnos neste ciclo no que facemos a terceira intervención. A primeira foi co expresidente de Cantabria, Revilla,
a seguinte que fixemos en Cambados foi con Rodríguez Ibarra e agora tócanos falar nada menos que de Galicia e do mundo rural que nós todos temos tan a man. Así que moitas grazas, pero como decía ao principio, non só podemos falar do mundo rural nestes momentos. Así que, tendo en conta esa condición de pensador que eu dicía, quería preguntarlle, así en xeral, como fan algúns xornalistas cando ven a un entrenador de fútbol que lle dicen «Mister, que pasa?» Pois aquí igual quería preguntar como ve este mundo tan convulso da política neste momento. Bueno, en primer lugar, boas tardes, gracias a todos, muy especialmente a Voz de Galicia, a Fundación Juana de Vega, que para mí por lo menos está no orixe un pouco de toda esta convocatoria, a Fundación Podac tamén, bueno, e a todos os asistentes. Bueno, encantado de estar tamén aquí. Efectivamente, bueno, a pregunta plantea unha temática prácticamente inabarcable, ¿no? A situación que caracteriza o mundo actual, unha situación de incerteza, de risco, moi distintos órdenes, ¿no? Parece como si o escenario geopolítico que iluminou ou dominou, caracterizou o mundo prácticamente dende a desaparición do muro de Berlín hasta aquí, pois esvaecese, de alguma maneira esvaece, hai unha erosión das características fundamentais que o definiron, ¿no? A crisis do multilateralismo, toda a amenaza que supón o que está a actitude beligerante que fai uso non do diálogo e da conversación internacional, sino todo o contrario, da forza e da imposición por parte do actual goberno de Estados Unidos, do presidente Trump, toda a agresión que se está desempeñando dende o lado de Putin, Rusia, en definitiva, de todo o tema da guerra de Gaza. En fin, hai unha alteración drástica desa orden mundial que pon patas arriba ese orden de alguna maneira, ¿no? E que crea un elevado grado de incertidumbre. Preocúpame dentro de todo eso, probablemente, sendo un pouco egoísta, a situación da Unión Europea, a situación europeos, ¿no? A Unión Europea, o espacio europeo, que é un espacio de convivencia, de modelo de bienestar social, de convivencia en libertad e en democracia, de construción dun espacio supranacional e históricamente único ao longo da historia mundial, ¿no? De que temos creado esta especie de illa que cando un contempla todo o que pasa no mundo e o que ten sucedido, por moito que podamos ver os límites da Unión Europea que os hai, pois é un espacio que temos que salvaguardar, avanzar e cohesionar. Eu creo que está nun momento de desafío histórico, ¿no? A palabra histórica solemos probablemente pronunciar de maneira indebida, pero penso que neste caso é oportuna, ¿no? Un momento histórico porque dá a impresión que nos estamos xogando o futuro de cales pode ser o camiño que ten a Unión Europea. Se realmente vamos a avanzar no terreno da Unión, no terreno da cohesión, no terreno da cogobernanza, ou vamos a ir hacia atrás no terreno do predominio dos Estados-nación, do predominio das políticas estatais e unha época de retorno de difusidade atrás. Poño un exemplo, para que se me entenda o que estou dicindo, entrando en materia de maneira un pouco abrupta, ¿no? Se está falando deste 5% famoso en materia de rearme. Bueno, eu son dos que creo que realmente Europa ten un problema de autonomía estratégica en moitos terrenos, no terreno enerxético, no terreno industrial, no terreno defensivo, e que temos alquilada pois, a defensa ao que foi Estados Unidos e principalmente a OTAN, ¿no? Igual que no terreno enerxético dependíamos de maneira extraordinaria do aporte do gas ruso, en materia industrial dependemos de maneira excesiva de China, por simplificar. Temos problemas. Se fala ahora, por parte de Estados Unidos, da imposición da necesidade de rearmar cada Estado en un 5%. Mais alá da porcentaxe, o que creo que me preocupa e nos debe preocupar, a min por lo menos, o que a reflexión que quería traducir, é que a defensa europea, que é necesaria e imprescindible, son dos que creo que é necesario que Europa se preocupe tamén da súa defensa e de maneira primordial nos tempos que ocurren de erosión desa geopolítica e do que Trump está disposto a facer, ou por menos enuncia que está disposto a desprenderse do papel que xogou Estados Unidos neste terreo.
Bueno, o que me preocupa é que o que se está facendo propoñendo é o rearme de cada Estado. Eu creo que é moi diferente a defensa europea de rearmar cada Estado europeo. Creo que ese é un camiño profundamente equivocado e que nos leva en dirección contraria ao que debía de ser o horizonte europeo. Porque o que debemos de pretender será armonizar equipos de defensa, ir a compras conxuntas, hoxe máis do 78% das compras que están a facer son compras que se fan a países de fora da Unión Europea, en definitiva, debilitando o nacimento dunha posible industria e consorcios de defensa no ámbito europeo, armonizar epicos, coordinar as compras, ter unha estrutura operativa militar de mando e control coordinada e de aspiración que fose conxunta. Temos instrumentos como son un Fondo Europeo de Defensa ou como é a Axencia Europea de Defensa, que están prácticamente inutilizados porque non os queremos poñer en común e utilizar, e non somos capaces de crear grandes consorcios industriales de defensa europea que nos permitan, como europeos, realmente ter unha identidade e unha autonomía estratégica europea. Bueno, igual que ocurre neste terreno, pode estar ocurrindo en outros, e creo que nese sentido debemos de estar preocupados profundamente por ese futuro da Unión. Unha Unión que, por as súas características, por o modelo social que significa, por o modelo de libertades que significa, quere significar na defensa da democracia, nos debe preocupar de maneira moi especial e de maneira moi singular que o seu futuro camiñe nunha dirección aceitada e non por camiños que poden crear máis incertidumbre e máis inseguridade se cabe no futuro. O 5% son 80.000 millóns de euros. É unha cifra que podemos permitirnos, tendo en conta que hai que atender a todo o demais, ou deberíamos. Bueno, darei un dato, non? Europa gasta máis menos 300.000 millóns de euros en defensa. Non Europa, que é falso, os Estados europeos. China gasta 300.000, é dicir, temos un gasto militar. Se agregáramos, os puxéramos en común, os utilizáramos conxuntamente, na actualidade temos un gasto en defensa, agregando todos os estados equivalente ao de China, moi superior á da Unión Soviética, que está en torno aos 100.000 millóns de euros, e tan só non supera, evidentemente, a forza militar de Estados Unidos, que anda por os 900.000 millóns de euros. Por tanto, que o problema non está fundamentalmente en incrementar o gasto militar, que ademais nos plantearía un problema de endeudamento, un problema, en fin, de reducción das políticas sociales do Estado de Bienestar, por falarlo con claridade, sino en que o esforzo fagamos en común. Por tanto, creo que a Unión Europea está perdendo a oportunidade reclamando esas identidades nacionais exclusivas frente á aposta como unha federalización da Unión, porque non poñemos en común o Fondo Social Europeo de Defensa, o Fondo Europeo, porque non emitimos deuda comunitaria europea, non de cada Estado, que teña que sufragar os gastos cada Estado, sino en forma de eurobonos ou deuda común europea para afrontar comunitariamente esa autonomía estratégica en materia de defensa. En definitiva, estou de acordo coa inquietude que revela ese 5% que creo que vai, insisto, nun camiño equivocado que nos obligaría a un sobreesforzo sin sentido. O que teríamos que reclamar desde as posicións razonables, progresistas, en Europa, eu creo que todo o arco político en xeral debería ser a sociedade civil ese avance común europeo en todos os terrenos, no terreno económico, no terreno enerxético e no terreno defensivo tamén. Non? Pero non está a suceder que, ademais do fenómeno Trump, que cambiou todas as regras de xogo, estamos nun momento en que a socialdemocracia en Europa está en retroceso. Bueno, entramos noutro tema de calado, ¿no? Na reflexión, sí. Bueno, en Europa, na Unión Europea, non sei se curiosamente ou paradóxicamente, dadas as situaciones que vivimos a veces internamente, puidera parecer unha especie de cousa extraña. Empezo por decir que na Unión Europea a cuestión, e logo entro no tema da socialdemocracia, é que a Unión a construímos dende a socialdemocracia, dende os liberais e dende os conservadores, dende a democracia cristián. Europa, como a coñecemos, non é unha construción partidaria da esquerda. Tivo un papel relevante
a socialdemocracia, o movimento obreiro, pero tamén tuvo un papel relevante as posicións liberais conservadoras e democratas cristianas. En a actualidade, a construción europea se fai por acordo. O 70% dos acordos comunitarios se fan por acordo entre as grandes forzas políticas, as grandes construcións políticas no ámbito europeo. O quería salientar, porque a veces perdemos a perspectiva e creemos que isto solamente pode construir todo o contrario. Ou se construye dende o acordo, dende un certo grado de diálogo común e de atopar puntos en común. Por certo, eso implica máis dificultades a construción europea, pero o longo camiño que temos recorrido hasta chegar a donde temos chegado, que é un espacio único en todo o mundo en bienestar, en desenvolvimento, en mantenimento de democracia, é precisamente gracias a eses grandes acordos entre as forzas políticas. Cada un podemos reclamar legitimamente ter contribuído máis ou menos, pero creo que non é ese o tema fundamental. Bueno, a socialdemocracia está en retroceso, sí, ten tido momentos históricamente moi relevantes, todo o período de época dorada, dende os anos posteriores á Segunda Guerra Mundial hasta chegar á crisis dos anos 70 e pico, a todo o neoliberalismo e o triunfo do neoliberalismo, Reagan, etc., Thatcher, toda aquela época. Eu creo que ten que ver con moitos factores, non? Que é difícil ora enumerar de maneira sucinta e rápida. Probablemente ten que ver moito con que se ten perdido, sobre todo na esquerda socialdemócrata, probablemente por a crisis do Estado-nación diante da globalización. O Estado foi fundamental. As políticas de Estado, a forza de cada Estado democrático, foi fundamental para construir os modelos de bienestar e o estado de bienestar. Na medida que coa globalización a soberanía estatal perde forza e perde capacidade de influencia diante dos mercados das grandes compañías transnacionales, diante dos mercados e de internacionalización do capital que marcan as reglas, ou recuperamos esa soberanía a traveso da Unión Europea, poñendo en común as políticas que nos permitan recuperar no ámbito da Unión Europea a soberanía que perdemos dentro de cada Estado, ou entraremos en dificultades. Eso creo que está no fondo da crisis da socialdemocracia, porque a socialdemocracia necesita desa capacidade da política para regular os mercados, para regular e redistribuir o crecimento, e todo eso, se non somos capaces de facelo nun espazo máis amplio, dificilmente o podemos regular absolutamente e resolver a nivel de cada Estado. E a incertidumbre, a inseguridade, o medo outro, o medo diferente, fai perder forza a esas posicións. E, por outra parte, creo que a socialdemocracia, pero iso é unha opinión moi personal, entrou nun terreno donde a igualdade e a loita pola igualdade, que o axioma fundamental que dá sentido ás políticas sociales, ás políticas socialdemócratas, o nacimento das internacionales socialistas, o nacimento da socialdemocracia, dos movimentos de esquerda, a loita pola igualdade. Eso se ten un pouco debilitado como consecuencia de moitos factores, como os que acabo de falar, e, por lo tanto, empeza a reinar o que eu chamo o reinado das identidades. O reinado da identidade de xénero, da identidade sexual, das libertades, en fin, que é un terreno que efectivamente é propio tamén da vanguardia dos avances sociales, pero creo que eso crea dificultades no elemento central que cohesiona e dá razón de ser as políticas socialdemócratas. E se na socialdemocracia non somos capaces de resolver os problemas de precariedade do empleo, os problemas de vivenda, os problemas crecientes de desigualdade social, etc., pois a partir de aí é difícil para a socialdemocracia seguir desempeñando ese papel que desempeñou históricamente. Por tanto, creo que o camiño é tratar de reconstruir todo ese espacio de políticas públicas, no caso noso, no ámbito europeo, que me parece decisivo. Para min a importancia da Unión Europea é clave e decisiva. En a medida que a Unión non avance nese sentido comunitario, nese sentido de autonomía estratégica e da capacidade de decidir, será moi difícil que a esquerda e a socialdemocracia poda desempeñar o papel diante das dificultades do mundo actual. E como ve a socialdemocracia en España? Estamos nun momento de cambio de ciclo.
como ve que a palabra corrupción estea manchando a socialdemocracia? Bueno, realmente pues, entramos en un terreno de, no sé cómo decirlo, ¿no? De decepción, de indignación ante lo que sucede, que creo que compartimos a maioría social deste país, a maioría de ciudadanos. Creo que a ninguén nos pode ser indiferente que se podan producir na vida pública e na gobernación pública, nos espacios públicos compartidos que a política, que podan de novo reaparecer unha vez máis casos importantes, non? Non vamos a disminuir a súa importancia de corrupción. Eu faría unha reflexión probablemente máis general, non? Que a reflexión en definitiva é que hai que ter moi claro que a corrupción corrompe a democracia, por decirlo con claridade, non? A corrupción é o óxido da democracia, é o peor dos disolventes para a democracia. E, por lo tanto, é extremadamente peligrosa convivir coa corrupción. E delegitima o Estado. Correr a democracia e delegitima a confianza nas políticas públicas, no papel do Estado. E, por lo tanto, nese sentido, creo que é extremadamente preocupante o que está a vivir, que paralelamente, para min, coincide con outro momento que saben de tempo atrás, non? Que caracteriza excesivamente a política da sociedade española, a meu entender, que é a polarización, a extrema polarización. Porque se a corrupción corroe a democracia, debilita o Estado, debilita a confianza dos ciudadanos nos poderes políticos, no ese espacio de convivencia común, a polarización extrema e, sobre todo, a polarización buscada con beneficio de capturar bloques políticos, divide a sociedade, confronta a sociedade e debilita, por lo tanto, tamén incide na mesma dirección, debilita as institucións, debilita a capacidade da transversalidade de buscar acordos comuns, como, por exemplo, que ocurren, decíamos antes, no seno da Unión Europea, que, a meu modo de entender, son decisivos. Os grandes problemas de Estado, os grandes problemas da ciudadanía, non os podemos resolver só dentro dunha parte. E, por lo tanto, é necesario buscar espacios de comunicación, de acordo, de diálogo, e a polarización, que aparentemente pode traer beneficios políticos a un ou outro lado do espectro político, creo que é un dos grandes males xunto coa corrupción, porque ao final van na mesma dirección, dividir e debilitar a sociedade. E creo que nese sentido teremos que buscar un futuro, na miña opinión, que blinde a sociedade e a política e a sociedade civil e a sociedade política de ambos dos extremos, corrupción e polarización social. Pero pensa que teremos que ir a eleccións moi logo? Bueno, eu, como saben todos, abandonei o que é a actividade política e moito máis alá, todavía nun sentido máis concreto, a actividade orgánica, pois fai agora prácticamente 20 anos, non? Por tanto, estou moi lonxe de actividade orgánica, de expresarme políticamente nese sentido tan concreto, non? E, por tanto, non quero, nin creo que deba expresarme e dar unha opinión concreta sobre o que ten que facer ou non ten que facer tal ou cual dirigente político, tal ou cual presidente de goberno nun momento determinado do tempo. Pero é unha situación complicada, de incertidumbre, de inseguridade que se está xenerando, de división na sociedade. E, por tanto, creo que de algún xeito temos que afrontar todo isto. Se isto pasa por tal ou cual medida, en fin, non vou entrar nesa definición. Acaba de falar de hai 20 anos. Hai 20 anos, en agosto de 2005, tomaba posesión como presidente da Xunta. E entrando no tema que nos convoca, podería ao mellor recordar o mundo do agro que atopou e tamén o que puido deixar cando no 2009 deixou a presidencia. Bueno, eu creo que o mundo do agro, o mundo rural en xeral, e os grandes movimentos son fenómenos que teñen leis estruturais, non? Que duran ao longo do tempo, de maneira prolongada. O vou a decir por dúas razóns. A primeira, para entrar en materia, a segunda, para salir a concluir o tema. Son movimentos de longa tendencia, non se poden afrontar e resolver os problemas nun curto espacio de tempo, ni tan siquiera probablemente nunha década, non? Obedecen a tendencias de fondo das dinámicas dos mercados, das dinámicas do mundo global, etc. O mundo rural galego, e agro en particular, coñeceu
nos últimos 50 anos, poñamos desde 1960, 1970, do pasado século hasta chegar a comenzos deste, hasta 2008, 9, 10 incluso, un movimento que foi tan abrupto como intenso, me atrevería a decir, ¿no? Caracterizado por dúas ou tres grandes temas. Primeiro, unha brutal desagrarización, ¿no? Algo así como 820.000 personas abandonaron o mundo rural nun curto espacio de tempo, en apenas 3 décadas, 4 décadas. No que noutros países europeos levou probablemente un século e medio, aquí aconteceu de maneira intensa e moi abrupta. Nada máis nada menos que abandonaron basicamente a agricultura, pero en realidad tamén o medio rural. Digo basicamente a agricultura porque o 80% desa población que abandonou traballaba na agricultura. Abandonou o campo, abandonou o medio rural, 820.000 personas. Eso provoca un fenómeno evidentemente de despoamento brutal, de abandono do traballo rural e de abandono de amplísimos espacios de traballo de superficie cultivada. En segundo lugar, ese proceso de desagrarización intenso e brutal leva aparellado, lóxicamente e consecuentemente, porque fuxe, sobre todo, dese espazo, a xente máis nova, a xente en edade de traballar, un avellentamento brutal da población. De tal maneira que Galicia pasa a ser a segunda comunidade autónoma coa población máis envellecida, a población que ten hoxe menos xóvenes no mundo rural e a comunidade autónoma onde hai un maior grado de titulares maiores de granxas e de explotacións agrarias maiores de 55 anos e acercándose aos 65 anos. Por tanto, a idade próxima de xubilación. Avillecemento da población unido a outro fenómeno que é a dispersión, a fragmentación da propiedade e da ocupación do terreo. Galicia coñece, como é ben sabido, que temos o maior número de unidades singulares de población de toda España. Prácticamente 32.000 núcleos, que a mitad dos núcleos que hai en toda España. Dispersión da ocupación que tren aparellado en moitos problemas, pero un deles é a difícil sostenibilidade desa fragmentación poblacional, ahora de equipamentos, de servicios, etc. Baste decir que temos algo así como 2,5 veces, como mínimo máis, centros de saúde por millón de habitantes co resto de España, que a media española, que temos un número equivalente casi igual de centros ocupacionales por cada millón de habitantes e que temos un gasto máis menos anual, un gasto de unos 900 millóns de euros para soster esa dispersión e o envellecimento poblacional. Probablemente son 600 millóns debidos á dispersión, 400 millóns polo envellecemento. Hai que ter en conta que a sanidade dunha persona que supera os 70, os 75 anos é moi superior a dunha persona de 40 ou 45 anos. Por tanto, temos problemas serios derivados e asociados dese terceiro fenómeno da fragmentación e da dispersión junto con a desagrarización brutal do campo. Todo iso ten provocado, lóxicamente, un desequilibrio territorial e unha polarización do territorio, de tal maneira que a población se desplaza hacia o eixo atlántico e quedan abandonadas en gran medida despoadas amplísimas zonas e temos este fenómeno que hoxe coñecemos así. Bueno, podría seguir enumerando a problemática que ven de lonxe, que atravesa e cruza. Que eso se ten dado non solamente en Galicia, no resto de España, no ámbito europeo, pero aquí, probablemente, cunha maior intensidade, nun maior curto espacio de tempo e con uns problemas engadidos de fragmentación e dispersión da ocupación do territorio e do minifundio, en particular no seno da agricultura, que impide que a base e a dimensión das explotacións do tipo que sean, pero fundamentalmente as explotacións agrarias, agrícolas, gandeiras, etc., carezcan do tamaño da base territorial suficiente para ser mínimamente rendibles e, por lo tanto, facer mínimamente atractiva a sostenibilidade dese mundo rural. Entonces, cando me preguntabas por qué,
como se atopaba Galicia ao longo de todos os anos e como atopamos fundamentalmente pois, no 2004, no 2005, na chegada a goberno de Galicia. Son fenómenos de longa implicación, de longa duración, por lo tanto, dificilmente non é unha justificación se poden abordar nin resolver nun curto espacio de tempo. Porque son fenómenos de tendencia estructural frente aos cuales hai que plantearse. Hai que plantearse pois, medidas de fondo e medidas que afronten os problemas fundamentais. Podemos entrar en cales foron os que tratamos de afrontar ou de resolver se o creo oportuno. Sí, moi ben. Bueno, eu creo que pusemos en marcha primeiro durante a importancia do equilibrio territorial, eu diría máis do territorio, creo que non é suficientemente nunca ben explicada nin asumida pola sociedade civil e moito menos por a sociedade política. Non? Eu, dende sempre, quizá por vocación, por análisis, teño por aí algún compañeiro de aventura nese terreno do estudio do mundo rural e do mundo agrario, tiven sempre a preocupación porque creer que era necesario un auténtico pacto por o reequilibrio territorial. O territorio é un recurso económico, un espacio a valorizar. O territorio é un espacio de convivencia e o territorio é un espacio de identidade. E moitas cousas ao mesmo tempo. E de todas elas, en resumen, veñen a decir que o territorio é unha marca de identidade da nosa terra. É unha marca fundamental, un espacio fundamental que garantiza a sostenibilidade, que garantiza a convivencia, que garantiza a propia esencia do ser de Galicia. E, por lo tanto, creo que é fundamental a hora de plantearse a necesidade de buscar, por eso sempre o propuxen, un auténtico pacto entre todas as grandes forzas políticas e as forzas sindicales e a dinámica da sociedade civil para lograr ese pacto por o reequilibrio territorial. Difícil, porque contrapesar, como decía anteriormente, a forza e a dinámica do mercado, que opera probablemente nunha dirección contraria, na expulsión da población en dirección ao mundo urbano, ao mundo das cidades, ao mundo que desenvolve en todos os espacios o máis dinámico das sociedades. Pero necesitamos ese mundo rural. Ese mundo rural vivo solamente o podemos conseguir se facemos un esforzo de reequilibrio, de transferencia de rentas e de apoio intensísimo ás iniciativas de desenvolvimento endóxeno e desenvolvimento local, porque por si mesmas é moi difícil que nazan se non hai impulso político que é o mismo que un impulso do conxunto da sociedade nesa dirección. E por eso, o primeiro que plantei foi un plan de reequilibrio territorial. Bueno, dotado con 2.470 millóns de euros, o puxemos en marcha xa no 2006, era un plan que abranguía prácticamente as accións da maioría das consellerías do goberno, que tuven a honra de presidir, e que poñía énfasis nos equipamentos sociais, no incentivación do emprendimento no mundo rural e nas infraestructuras necesarias para garantizar a mobilidade e o desenvolvimento do territorio. Medidas máis concretas, pois eu querría destacar dúas ou tres, cuyo efecto, sin embargo, no tempo non foi excesivamente exitoso, teño que recoñecer. Un grave problema que creo que, decía antes, ten que ver coa base territorial das nosas explotacións agrarias, coñecido máis coloquialmente como problema do minifundio. Entonces, necesitábamos gañar base territorial, base dimensional para as explotacións. Porque senón caeríamos na situación, como así foi e sucedeu, de que esas bases, esa agricultura, esa gandería de lácteo, de gandería bovina, necesitada de pastizal, necesitada de forraxes, non os podía producir unha base territorial moi exigua, entraría nun terreno de dependencia absoluta das grandes industrias. Por unha parte, no consumo de insumos, pensos, fertilizantes, etc., unha gandería intensiva, e por outra parte, no que ten que ver co consumo de maquinaria agrícola, etc. Por tanto, unha sobreexplotación e unha dificultade económica por os dous lados
da vertinte dunha propia explotación gandeira, dunha explotación leiteira, etc. Eso solamente ten posibilidades se somos capaces de mobilizar algo que é moi difícil e que intentamos, que é mobilizar productivamente a terra. É dicir, que a terra non quede abandonada, non quede fora de cultivo, non quede máis ociosas, ou sea, simplemente abandonada sin ter necesidade de calificarlo. Pasa lo mesmo no terreno do monte. En Galicia o monte hai unha parte, 30% escaso, que está en montes de mano común, o resto, 70%, pertenece a multitude, a miles de propietarios que non viven no mundo rural, que basicamente perciben herencias no monte e que, por tanto, a maioría deles, práctica a mitade, nin saben onde o teñen. E, por tanto, hai unha parcelación extraordinaria tamén da produción forestal e madereira na súa base. E, por tanto, o problema do minifundio da parcelación afecta prácticamente ao fundamental da explotación do mundo rural. Traballar na dirección de mobilizar as terras, para o cual tomamos unha medida que logo se ten abandonado e últimamente reforzado na lei, creo que do ano 2021, pero que hai que impulsar a fondo, mobilizar a terra a través dun banco de terras, a través de intervención pública. En definitiva, dende a Xunta de Galicia, dende o Estado no seu caso, en particular aquí, dende a Xunta de Galicia, nos obligamos a construir un banco de terras que aquelas terras non cultivadas, abandonadas ou cuyos propietarios non se interesaba, as pudera a intervención pública trasladar mediante un mecanismo de arrendamento a aqueles agricultores e gandeiros que estaban en disposición e querían rentabilizar a súa disposición e que non o poden facer por non ter base dimensional adecuada. Pusemos en marcha ese banco de terras, unha experiencia pioneira naquel tempo, que estaba posta e con éxito en outros espacios, como o caso de Francia. Pusemos en marcha algo parecido coas unidades de produción forestal, unidades de xestión forestal, tamén por acordo entre cultivadores, incentivados pola política pública, para poñer en arrendamento en común espacios non superiores, non inferiores ás 15 hectáreas como mínimo. Bueno, son medidas fundamentales para tratar de mobilizar a terra e que, por tanto, poda ser productiva, sintetizando moito. Pusemos en marcha medidas que teñen que ver co tema da dispersión e a dificultade dos servicios, como foi, e logo no coloquio creo que vai a estar o presidente da FEGAN, o alcalde García, o amigo Alberto Varela, pusemos en marcha o primeiro pacto local de Galicia. Os concellos sempre foron un pouco a parte pequena, por decirlo suavemente, da financiación. E sempre absorberon, por a cercanía aos ciudadanos, funcións que literalmente non lle correspondían, que respondía máis a autonomía ao propio Estado, ao Estado central ou a propia autonomía, que tamén é Estado. E os concellos se vían obligados a prestalos, e cunha escasez de financiación. Esa dependencia financiera dos concellos, con escasa capacidade financiera, a máis introducía un problema, aunque non quero entrar neste momento, que a dependencia do mundo político, a dependencia, entre comillas, chamada vulgarmente dependencia clientelar. A asfixia financiera dos concellos era algo necesario que tiñamos que romper si queremos que os concellos presten servicios fundamentales no mundo rural diante desa dispersión e diante dese reequilibrio. Firmamos un pacto local, por certo, con que daquel era o presidente da FEGAN, o alcalde Crespo de Lalín, ao que teño que recoñecerlle públicamente que mostrou dende o principio unha capacidade de entendimento e diálogo fora do común no mundo político e facilitou extraordinariamente aquela firma dende a súa vontade e dende a súa capacidade de entender que aquelo era bo para Galicia, era bo para os concellos. Probablemente nos quedamos cortos, puxemos unha dotación no que se chama Fondo de Cooperación Local inicial de 6 millóns de euros e logo se crearon un conxunto de elementos, de comisións para trasvasar competencias ou financiar as competencias que indebidamente tiñan que estar absorbendo e cumprindo os propios concellos. Bueno, pusemos en marcha unha lei de vivenda potente que, visto o pasado do tempo, creo que frutificou non na medida necesaria, pero sí nunha dotación de vivenda pública que tardou en recuperarse moitos anos na vida de Galicia, con dotación nas grandes ciudades da obligación aos promotores de salvaguardar un 40% do suelo para a construción de vivenda ocupacional, de vivenda pública,
no caso de concellos de menor tamaño, un 30% de dotación de suelo, de obligación aos promotores de que ese suelo fora para a vivienda pública, non? Bueno, o cito probablemente por o tema da vivienda. Non me vou a estender moito máis, porque, bueno, hai multitud de cuestións que quería me preguntarlle podo estender demasiado. se ten remedio o minifundismo de Galicia. Ten algún remedio? Bueno, como digo, é a cuestión estrutural no sentido histórico, que ven de lonxe por multitud de temas, e donde ten un efecto un tanto diabólico, non? Perverso, porque a fragmentación da propiedade da terra está ben analizado, estudiado isto, o único que fai, entre outras cousas, é valorizar a terra, é dicir, facer máis, en plata, volver máis caro o precio da terra, facelo máis alto, encarecer o precio da terra. Entonces, recordo estudios de García Fernández e outros estudios donde nos anos aquela, pero posteriormente tamén, o precio da terra en Galicia era exageradamente alto e altísimo comparado con outras zonas do Estado. Curiosamente, o minifundio ten ese efecto, non? Do apego á terra e a dificultade de mobilizar, entre outras cosas, por un precio moi elevado da terra. Por lo tanto, a experiencia francesa da SAFER, da intervención pública no mercado de terras, é fundamental, non? Independentemente do color político de calquer goberno. E, de feito, o goberno actual, no ano 21, acaba de poñer en marcha de promulgar unha lei do goberno autonómico, que, bueno, foi no ano 21, pero creo que é positivo que, en todo caso, que exista unha lei para loitar contra o abandono de terras e precisamente para tratar de recuperar para explotacións e para agrandar o tamaño das explotacións e para superar o minifundio, pois o banco de terras e tamén no terreno forestal unha medida semellante. Eu creo que a única posibilidade é justamente traballar nesa dirección. No 2008, 2006, 2007, bueno, vivíamos probablemente tempos de dificultade, non? Sempre os hai, non? Probablemente de dificultade de chegar a acordos donde xa a polarización probablemente da vida política era excesiva. E se xenerou un clima donde, de maneira máis ou menos non razonable, probablemente interesada, se fixo correr a especie no campesinado, nos agricultores, na xente do mundo rural, de que o banco de terras era algo así como a expoliación polo estado da propiedade, non? E, por lo tanto, claro, retraiu de forma moi importante aos pequenos propietarios, que son a maioría, de facilitar eso. Claro, nada máis alonxado da realidade, porque en definitiva era procurar que terras abandonadas ou non en cultivo ou que non interesaban porque a dimensión era moi pequena ou porque tiñan problemas de relevo xeneracional e, por lo tanto, non iban a poder cultivalas, que mediante un sistema de arrendamento pasaran, a través da intervención pública, pasaran a outros agricultores e gandeiros. En ningún momento se plantexou que fora a quedarse nin a Xunta de Galicia nin o Estado cun metro cuadrado de explotación agraria de ninguén, senón procurar a movilización productiva e que eso fora arrendado por aqueles agricultores e gandeiros que estiveran en disposición realmente de sacar adiante a súa explotación con algún signo de viabilidade e que necesitara expansión. Eu creo que eso é claramente actual e que hai que traballar insistentemente nesa dirección. A experiencia, cito, no caso francés, foi extraordinariamente exitosa, moito máis éxito que aquí, igual que a experiencia cooperativa, non? O mundo cooperativo tan importante que en Galicia se ten desenvolvido felizmente en algúns terreos para a transformación e produción tanto de viño como de produtos no propio mundo de transformación no leite, etc., que ese mundo cooperativo se reforce de maneira máis intensa, porque dentro da fragmentación é imposible funcionar. Xa nos queda pouco tempo, de feito xa o sobrepasamos, pero eu non podo marchar sin facerlle algunhas preguntas que a mellor poden ter unha resposta breve. Unha delas, por exemplo, é se está a favor da fusión de municipios rurais. Bueno, o tamaño da planta municipal en Galicia é realmente moi pequeno, non? E o que pasa que é moi difícil, probablemente, lograr ser efectivos realmente tratando de fusionar concellos, non?
non é que non sexa partidario, pero me parece extremadamente difícil e dificultoso. Probablemente sexa máis eficaz, ou debera ser máis eficaz, buscar o funcionamento da cooperación intermunicipal. É dicir, incentivar dende os poderes públicos, dende as políticas públicas, incentivar extraordinariamente que os concellos se podan pôr de acordo para prestar servicios de maneira mancomunada, para cooperar en tantos e tantos terrenos que son fundamentales e que dende o pequeno tamaño da planta municipal son moi difíciles de afrontar. Creo que nese sentido probablemente sea un camiño máis exitoso, máis probable, se de verdade nos empeñamos nesa dirección e traballamos nesa dirección. En ese sentido, unha das grandes cuestións que eu creo que hai que plantearse, probablemente duro decila ou non, falando en xeral do reequilibrio territorial e do reequilibrio do mundo rural, é necesario facer un trasvase de rentas en favor da Eso hai que facelo, entre outras cosas, discriminando de maneira fiscal, de maneira positiva, a todo o emprendimento e toda a acción que no mundo rural vaña en dirección do desenvolvimento das actividades de emprendimento, que pode haber moitas, dende o viño, a castaña, etcétera, etcétera, a produción de horta. Hai multitud de producións que poden ser rendibles e que solamente son rendibles se somos capaces de axudar nunha dirección de discriminación fiscal positiva, de discriminar positivamente e axudar a que sean capaces de cooperar e de agruparse de alguma maneira cara á transformación e á comercialización. E me parece que ese é un dos grandes temas que non é que teñamos pendientes, pero sí que é necesario impulsar en moita maior medida e con moita maior profundidade, creo, co que fomos que han de facer históricamente incluso na actualidade, non? Outra pregunta esquemática. Como ve a relación da tradición agraria, forestal, agropecuaria, mesmo mariña, coa instalación de industrias? É un tema absolutamente que está todos os días na actualidade, non? Sí. Bueno, creo que decía antes que o mundo rural, que evidentemente para que a volta ao rural, o renacer do rural sexa posible, a pesar de todas as dificultades extraordinarias, que insisto que isto ten, e pronto non hai unha varita máxica que o poda, creo que pasa fundamentalmente por dinamizar os propios recursos locais, por valorizar o que realmente se pode producir dentro da propia capacidade do mundo rural, e incluso creando, se é necesario, experiencias de grupos de economía rural, de asociacións profesionales que presten axuda financiera, axuden ao plan de negocio, que asesoren técnicamente, que fagan propiciar o nacimento dese emprendimento local en multitud de posibilidades que existen nese mundo, que se poden producir. E hai experiencias, insisto, noutros espacios europeos que se teñen producido e que hai que camiñar, pareceme, de forma insistente nesa dirección. Por qué? Porque o mundo rural, en definitiva, é unha forma de sostenibilidade medioambiental, de propiciar calidade de vida, de contribuir a todo o que é a senda verde, en línea con todas as líneas fundamentales de acción que se están planteando dentro do conxunto europeo e dentro do conxunto do máis avanzado do mundo hoxendía. E, por tanto, aí temos que salvaguardar ese territorio, esa actividade e ese reequilibrio, insisto, apoiando e trasvasando rentas nesa dirección, cun custo elevado. Eso pasa pola implantación de todo tipo de industria no mundo rural? Non o creo. Creo que a preservación do medio ambiente, a ecosostenibilidade, etc., son valores fundamentais e que poden ser compasinables, dependendo co tipo de industrias, co tipo de industrialización, pero sobre todo, insisto, creo que o que temos que propiciar é precisamente a pôr en valor, valorizar económicamente, con innovación, con capacitación tecnolóxica, con mundo digital, con todas as medidas que hoxe en día se poden impulsar no mundo rural a que podan realmente ponerse en valor os recursos endóxenos que están aí, que están un pouco dormidos en moitos dos casos. É que a industrialización extractiva no mundo rural pois non beneficia especialmente. Temos o caso, por exemplo, do mundo eólico, por meterme nun tema complicado.
Pois creo que o mundo eólico donde Galicia, o mundo da enerxía renovable, é un mundo onde Galicia ten un gran futuro, ten moito que ofrecer para o conxunto en xeral do país, de España, en particular do mundo, a propia Galiza, porque temos unha capacidade de enerxía verde, de enerxía eólica, de enerxía hidroeléctrica, pero temos que facelo de maneira razonable, ben feita, e deixando que se perciban rentas nos terreos e nos agricultores e no mundo rural que ofrece eses terreos. Por lo tanto, queremos ser capaces de crear un verdadero capacidade eólica, pero sendo que deixe un beneficio extraordinario tamén no mundo onde sale toda esa riqueza. Pois rematamos, me permite, cunha reflexión sobre dúas palabras que me parecen claves. Unha é as rendas que se poden obter da actividade do mundo rural. Pensar nun rapaz de 25 anos que se poida plantear que a súa vida vai estar aí centrada. E a outra é a marca Galicia. Gran parte do prestixio que ten Galicia en España e internacionalmente vende os seus produtos agrarios e marítimos. Sí, realmente nas experiencias de éxito, o caso do viño é unha das máis citadas e comentadas, con toda razón, e outras máis que hai, non? O caso tamén de a marca na carne, do sello da terneira galega, etc. Teñen que ver cunha estrategia determinada, e casi sempre unha estrategia de innovación, de diseño e de posta en valor da estrategia da marca común. É dicir, como sempre, cooperar e buscar as sinerxias. E aquilo que pode engadir valor ao que podemos producir. Hai que buscar sempre un nicho de mercado no que podamos engadir valor engadido a nosa produción. Eso quere decir incorporar tecnoloxía, incorporar coñecimento, incorporar diseño e incorporar unha estrategia común de recoñecimento que pode ser, efectivamente, en xeral, a marca de Galicia como unha marca de calidade, en particular, pois o que foron todas as denominacións de origen, que a agrupación e a cooperación. E creo que logo no coloquio teremos oportunidade de poder falar con isto con máis coñecimento directo de causa, porque está aquí, creo que a presidente dunha gran bodega, dun gran espacio cooperativo de Galicia. Creo que iso é importante. Os equipamentos e os servicios son básicos. A extensión de todo o mundo digital, a conectividade ao conxunto do mundo rural, que é un terreno no que está traballando como intensa, pero que hai que conseguir. Finalmente, creo que tamén moi relevante. E logo temos un problema que ten que ver co financiamento, que non quero eludir. Os concellos teñen un problema de financiación que temos que abordar. O financiamento local é unha das asignaturas pendientes na financiación no conxunto do ámbito español e, por lo tanto, consecuentemente tamén do ámbito galego. E logo, Galicia ten ese problema que é difícil de abordar, que é o problema da dispersión e da fragmentación, que nos fai encarecer en prácticamente, e decía antes, en cerca de 900 millóns de euros o financiamento dos servicios. Porque o coste da dispersión é brutal, o coste do envellecimento é enorme, é extraordinario, e temos que atender servicios no mundo rural de maneira fundamental, extraordinariamente dispersos e núcleos de población extraordinariamente dispersos. Mais alá da necesidade de aplicar un urbanismo sensato e razonable, máis alá de aplicar unhas directrices de ordenación do territorio sensatas e razonables que freen a dispersión ocupacional, cuestión onde temos un pecado histórico. Por eso falaba do pacto polo territorio, dicir, un pacto pola lingua, difícil pero fixemos. Un pacto pola autonomía, atemos. Hubo pactos transversais en Galicia históricos, nos falta ese pacto polo territorio, donde a ordenación urbana e a ordenación do territorio é moi importante. Pero para non desviarme do que estaba a falar, creo que podemos traballar nesa dirección para que a financiación autonómica teña capacidade de afrontar tamén ese déficit extraordinario que temos, en calquer caso, na dispersión. E por iso é fundamental manter un sistema de financiamento autonómico que mellore o que temos, pero que garantice a solidaridade e a cohesión dentro do territorio. No ámbito español e no ámbito autonómico tamén en particular. En definitiva,
lograr manter o equilibrio e a solidaridade e a cohesión social e a cohesión territorial. Me parecen pilares fundamentales que temos que manter agora e no futuro no conxunto da sociedade española e da galega en particular. Si queremos afrontar realmente os problemas que ten tamén o mundo, que ten tamén, por tanto, e consecuentemente o mundo rural, e para poder ofertar a financiamento e a prestación de servicios. No mundo rural non hai probabilidade real se non ofrece condicións de vida dignas, razonables no mundo actual, se non ofrece oportunidades de traballo, de rentas, de empleo, en definitiva, e se non ofrece unha expectativa de futuro mínimamente razonable para os fillos de quen quere volver ao rural ou desempeñar unha actividade rural. E, polo tanto, temos que traballar en todo ese conxunto de terrenos. Equipamentos e servicios á ciudadanía que vive no rural, no terreno de consolidar e reforzar os sectores agrarios que temos e toda a diversificación económica, creo que un pouco a tripleta na que temos que desenvolver a actividade. Pois quedo con un titular que creo que podemos asumir todos. Debemos conseguir o pacto polo territorio. Moitas grazas a todos vostedes, agora ven o coloquio, e moitas grazas, presidente. Gracias. E grazas, por suposto, director de La Voz de Galicia, Xosé Luis Vilela. Incorporamos máis voces a esta conversa. Queda con nós, señor presidente Touriño, por favor, que se incorporen o alcalde de Vilagarcía, presidente da FEGAM, Alberto Varela, por favor, María Dolores Calvo, presidenta de Condes de Albarei, e Eduardo Abad, presidente de UPTA, que é a Unión de Profesionais e Traballadores Autónomos. Xente, por favor, que oímos rodear. Moitos argumentos, presidente Touriño, que apelan a todos os nosos invitados. Alcalde, por favor, acompáñenos por aquí. María Dolores Aindequeiras, Eduardo, que cerre esta lista de... Na dereita tocouche, na dereita. Non estás ben na dereita? Ben en todos os... Que tal, señor? Alcalde, todos foron apelados nesta conversa que tiveron o director de La Voz de Galicia e o presidente Touriño. Alcalde, os servicios dos concellos, vostede ten como presidente da FEGAM, ademais, un mapa moi feito, mental. A prestación de servicios segue sendo un desafío titánico para os concellos? Ben, a verdade é que despois de escoitar ao que foi presidente da Xunta de Galicia, Emilio Pérez Touriño, eu xa co que el dixo me daba por totalmente cumplido, porque me sentía reflexado en todo o que estaba comentando, empezando falando da necesidade de financiación dos concellos, falando de necesidade do importante que foi ese acordo dese pacto local e que todavía falta moito por desenrolar. Oxe, ademais, é dicir, o importante que ter servicios, prestar servicios, a necesidade de financiación dos concellos, lembraba fai un momentiño, antes de entrar, o importante que foi Emilio Pérez Touriño para esta cidade. Hoxe mesmo asinábamos unha posta de disposición para a construción de vivenda pública, porque a última vivenda pública que se construiu nesta cidade era presidente Emilio Pérez Touriño, está ali en Desamparados. A recuperación do importante que foi para esta cidade da illa de Cortegada para o pobo de Vilagarcía, se fixo na súa presidencia, na Escola Oficial de Idiomas, o último colexio público que se construiu, foi moi importante, dende logo. Eu sempre digo que nos concellos estamos un momento moi difícil, moi complexo, falto de financiación. Acababa Emilio fai un momento facendo esa reflexión da necesidade de reformular a arquitectura financiera deste país, e os concellos temos que estar sentados á mesa nese reparto igual que as comunidades autónomas para poder prestar eses servicios. E aquí que estamos falando nominadamente do noso rural, pois dende logo para poder dar eses servicios ao rural que son tan necesarios para fixar poboación. Cada vez que pechamos unha escola unitaria nunha zona do noso rural, pois é un motivo máis para que ese rural este despoboado. Cando non somos capaces de chegar, de levar ali unhas boas infraestructuras, pois, dende logo, é un motivo máis para que a poboación nos concentremos nunha zona moi determinada. E aquí non temos especial queixa dentro de Galicia, porque estamos no eixo atlántico,
como estarán en outras provincias do interior que teñen a súa situación bastante máis comprometida. Sempre se fala pode prestar testimonio o presidente Touriño da necesidade que hai de falar e chegar a acordos entre administracións. Vostede di agora que pasaron 20 anos, pero como están esas conversacións entre as administracións que ao final teñen que chegar á administración máis cercana ao cidadán, non? Bueno, eu non sigo agora o que é a política cotidiana, non? Ni a xestión, non? Obviamente, non? Bueno, sempre o poño en valor, non? Porque é moi difícil. Vivimos o que un Estado autonómico, que é unha palabra que, en definitiva, o que nos ven a decir é que vivimos nun mundo donde a soberanía que a teñen os cidadáns, en democracia, os únicos soberanos son os cidadáns. Pero esa soberanía está estructurada políticamente en formas de cogoberno, non? Está o Estado central, están as autonomías, están os concellos. Polo medio están as diputacións, que, bueno, están para falar tamén aparte. Pero fundamentalmente o que hai son esas tres grandes niveles de autogoberno, que cada unha responde diante da cidadana de unhas competencias que exercen a partir do mandato constitucional. Por tanto, casi nada se pode resolver se non é dentro do entendemento, non? Eu creo que os alcaldes, bueno, e os ciudadanos, non? O perciben mellor que ninguén, é dicir, é moi difícil abordar calquer problema se non é dentro da cooperación e do acordo entre os tres niveis da administración. Porque así o quixemos democráticamente, porque así este non é un Estado central ni centralista, sino que é un Estado camiño dun proceso de federalización. Por lo tanto, donde é esencial a capacidade de articular acordos en todas as materias, desde a materia de vivenda, a materia do transporte público, en fin, calqueira materia casi non pode ser resolta nun espacio político concreto se non somos capaces da búsqueda de acordos entre as administracións. E por eso sempre podemos decir históricamente que sempre habrá un déficit nese terreno, porque todo o que se consiga será pouco. É dicir, todo avance que se consiga nun acordo entre administracións redundará en beneficio dos cidadáns. E todo o desacordo sempre vai ir en contra. Ese é un criterio para min básico, non? Por lo tanto, é mellor buscar o acordo que non buscar o enfrentamento do desacordo. E creo que a lógica da política e de que estivemos responsabilidades públicas é buscar precisamente sempre por enriba de todo desacordo. O cual non quere dicir que vivamos en un mundo feliz. Un mundo é complicado, é complexo, é moi difícil, hai tendencias, hai razóns que moitas veces o dificultan, obviamente, pero creo que o traballo intelixente debe ir precisamente nese sentido, da búsqueda da capacidade de acordar. Falaba como unha das claves ou unha das partes importantes para o desenvolvemento rural galego ese cooperativismo. Condes de Alvarei, a presidenta Condes de Alvarei está con nós, foi un deses exemplos de cooperativismo, María Dolores, desde o 88, traballando xuntos, unha actividade importantísima para Galicia o viño, pero canto peso ten tamén a innovación neste camiño tan longo que leva Condes de Alvarei? Bueno, antes o comentaba o expresidente, o señor Pérez Touriño, non? Nun territorio minifundista como é Galicia, as cooperativas eu creo que somos fundamentais. Fundamentais porque senón é imposible salir ao exterior, é imposible que un produto poidas poñer no mercado, ou cando menos é moi difícil, senón é un capital detrás, non hai extensión. As cooperativas aquí, en xeral, e Condes de Alvarei naceu un pouco con unha idea xa de facer uns produtos de calidade, pero sobre todo comercializar e sair ao exterior. E para iso, evidentemente, ademais de ter un bo produto e de elaborarlo ben, non queda outra que competir nun mercado que ademais é moi exixente, non? Cando saes ao exterior non estás solamente con outras cooperativas, estás con grandes capitales e ademais aquí somos unha DO pequena, vale? Con unhas características distintas, moi ben posicionada, pero pequena, e entón tens que estar ao día, tens que invertir, tens que
utilizar os últimos recursos, as últimas tecnoloxías, e non quedarte pois solo no tradicional. No tradicional é importante, pero indudablemente hai que entrar en mercados que son moi competitivos. E, bueno, aí moitas veces tamén axuda, nos, por exemplo, no noso caso, pois aquela medalla de Burdeos do 1992, que, bueno, o ser Condes de Albarei foi o primeiro viño branco en obtela, e unha medalla de gran prestixio, non? E iso abre unos portas para poder traballar no estranxeiro. Pero se iso non continúa, se iso non hai unha aposta, pois apostas que van moitas veces estando durante o goberno 2008, pois en Condes de Albarei fixemos unha aposta moi importante económicamente para as nosas posibilidades, no? Por invertir no territorio, por salvagardar o patrimonio, e fixemos unha inversión que foi Pazo Ballón, e poñer ese proxecto no turístico en marcha, pois supuxo un paso moi adiante para a cooperativa, con un esforzo evidentemente moi importante para nós. Claro, alcalde, Condes de Albarei é un símbolo de Galicia, desta zona, e entendo que esas son inversións que construen, non? Nunha zona para os concellos. Sí. Que fala María Dolores de Pazo Ballón, pero tamén temos que falar dos empregos que xera, da fixación de población, non? Sí, por suposto, decía tamén antes Emilio, non pode haber posibilidades de implantarse no rural se non tes un futuro. Eso parte por ser capaz, decirlo simplemente, de poder gañarche a vida. E o sector primario é fundamental en esta zona, que supón o viño para esta zona. Pois non se entendería a esencia de toda esta zona, a esencia do Salnés sin o viño. Pero é necesario tamén buscar novas fórmulas. Ahora, por exemplo, se están buscando novas plantacións, por exemplo, aguacate, que nos iría pensar que os galegos íbamos a estar con plantación de aguacate. Pois en esas estamos buscando novas fórmulas de tratar de explotar o noso rural. O decía tamén antes o presidente. Non é sinxelo, non hai varitas máxicas, pero sí que aparte dos sectores máis tradicionais e tratando de modernizar todos eses sectores tradicionais, o rural se está buscando novas formas de adaptación. Pois pode ser con novas formas de plantacións, pode ser explotando tamén pois ese novo turismo que quere buscar pois o medio ambiente, o aire, pois hai novas fórmulas de turismo que están buscando pois eso, pois ver a transhumancia en determinadas zonas de Galicia, ou ver como aquí en Vilagarcía, por exemplo, como a ameixa de Carril non sae no plato, non está en algún lado, pois ver esas son fórmulas que hai que buscar ou novos mecanismos para poder, ademais de todas as outras cuestións que se dixeron, de ter as infraestructuras, das novas tecnoloxías, pois poder chegar esa conectividade a todo o noso rural é fundamental para que sigamos tendo poboación que non este únicamente concentrada nos núcleos urbanos. Eduardo, perdón, Emilio, sí. Quero insistir, pero creo que a experiencia que relataba de Conde de Albarei é extraordinariamente interesante porque precisamente o seu núcleo central ten dúas patas, quero entender, non? Un é a cooperación, o movimento cooperativo, que costa moito traballo, probablemente non sei se nos podría relatar ou comentar como foi posible, non? Agrupar máis de 300, creo que son, cooperativistas, porque claro, é un terreno onde para Galicia é decisivo, fundamental, porque dado o dimensionamento e a dificultad, a fragmentación da que falábamos, poucas experiencias son exitosas se non se logra esa agrupación dunha outra maneira dependendo. E logo tamén a diversificación, non? Porque a experiencia do viño en Xeral é unha experiencia de moito éxito, porque ten a segunda pata que é a innovación, o diseño, a apostar moi forte nese sentido por a calidade, a marca de calidade a que se refería a propia María Dolores, pero
Isto creo que é trasladable, como comentaba ahora Alberto, debe ser trasladable a outras experiencias. Hai moitas en Galicia hoxe en día que están surdindo pois, no terreno da hortofruticultura, onde un pensa que Galicia probablemente non teña nada que decir, pero, bueno, hai multitud de producións que poden ser moi exitosas e poden ter moita capacidade de entrada no mercado, non? Dende o kiwi, onde estamos sendo un dos principales produtores hoxe en día, outras moitas que están por explotar. E onde unha vez máis, estou un pouco con eso, a fragmentación, por exemplo, no terreno da castaña, impide que teñamos proxectos con máis éxito, non? Eu coñezo produtores de castaña en Galicia, empresarios moi potentes e importantes, que a terminan comprando en Portugal, porque dicen, bueno, ali temos grandes extensións, onde é posible máis fácil pois, chegar a acordos que non aquí, onde non hai forma, porque a propiedade tan dispersa do bosque impide realmente eso, non? De alguna maneira. Por tanto, é unha pena non poder traballar nesa dirección mellor. Como lanzou a pregunta, Emilio Pérez Touriño, como se xestionan tantos cooperativistas, 400? Bueno, con moita paciencia ás veces. Pero, bueno, tamén hai que presentar quen está un poquinho ao frente, non? Quen asume o liderato, tamén ten que presentar proxectos que ilusionen. E entón, bueno, pois ese proxecto estaba sobre a mesa e a aposta estamos moi orgullosos dela, non? Pero, bueno, non só polo que representa para nós, sino porque somos moi conscientes de que como cooperativa non solamente os beneficios que pode aportar a bodega recaen na sociedade. O sea, penso que calquer cooperativa, nos en este caso, somos dinamizadores socioeconómicos da comarca, ¿no? Porque ao fin e ao cabo, cando un socio, unha socia de Condes de Albarei, pois obtén beneficios pola venta da súa uva e demais, acabas invertindo no teu territorio, construyes, gastas na túa comarca. Por tanto, estás tamén revertindo ese diñeiro, ese capital, noutros habitantes e incluso, pois, cando nos facemos esta aposta de no turismo e esta inversión, pois, no proxecto de Pazo Ballón, cando aquí chega xente que ven de toda España, de fora de España, vale, a nos visita, paga unha entrada, compra viño, pero esas persoas pernoctan, comen, teñen ocio, se divirten na comarca. Por tanto, isto é un pouco, creo que xenera riqueza, ¿no? E na que todos somos axentes activos, ¿no? E antes comentabas tamén o tema da xuventud, como atraemos xente ao medio rural e ao sector primario. Bueno, nos temos empregados xente xoven, competente, con talento, que ten o seu proxecto vital aquí na comarca, porque lles ofrecemos pois unha calidad de vida, lles ofrecemos un sueldo digno e entonces poden desenvolver o seu proxecto aquí. E, por tanto, bueno, nese sentido, acaba sendo vertebrador social tamén, non? Eduardo, a ti toca che preguntar do millón. Cantas dificultades para emprender no rural? Ti representas os autónomos, ti pensas que hai esa pulsión por volver ao rural e moita xente non pode? A min gustaríame falar primeiro, se me permites, Claro. dun tema que me parece que é esencial, que é cambiar o mundo rural por a ruralidade como modo de vida. E a ruralidade como modo de vida ten que ser unha ruralidade digna, é dicir, que os seus habitantes, as persoas que habitan no ámbito rural, teñan exactamente as mismas capacidades, que teñan capacidade de xenerar economía, que teñan unha forma de vivir dignamente, que teñan algo que é esencial, tamén son os servizos que ten os cidadáns no ámbito urbán, que se trasladen aos servizos no ámbito rural. Por iso a ruralidade, e eso me decía Antón, o presidente do CES, estos días, me comentaba que é unha situación, que é unha forma de vivir.
Bueno, digamos que esa é unha forma de vir. Como fomentamos que as persoas implementen unha actividade económica no ámbito rural? Mira, hai dous temas que son fundamentais. Dende o punto de vista económico, hai un deles que as grandes empresas nos últimos anos, e todos o podemos ver cando vamos a comprar a un supermercado, cando imos comprar a leite, cando imos a comprar os tomates, cando imos a mercar aquel tipo de produto que en orixen ten un prezo e cando chega á cadea fial ese prezo se cuadruplicou. É dicir, digamos que o produtor, que é o que fai posible que teñamos produtos de calidade no ámbito rural, na agrogandería, é o que debe de ter unha maior taxa de beneficio dese produto que se elabora, porque é o que dá auténtico valor añadido. Temos que ter unha fiscalidade que a día de hoxe non temos axeitada ao mundo rural. Si queremos fomentar que o mundo rural, antes Emilio o dixo tamén, si queremos que o mundo rural seña un mundo de emprendemento, temos que romper tamén esa dualidade que únicamente pensamos que podemos dedicarnos ao agro ou á gandeiría. Hai moitas máis situacións económicas que se poden desenvolver. Temos que falar de autoabastecemento enerxético, que é un dos elementos fundamentais, dos gastos principais que teñen dende os produtores de viño, neste caso, a calquer tipo de actividade económica que se fai. Temos que fomentar un relevo xeracional. Vou a darvos dous datos que me parece que son tremendos, que son, ademais dunha reflexión de cara ao futuro que creo que temos que plantexarnos todos, non? O relevo xeracional é un elemento que ainda non se tocou no conxunto de España e tampouco no noso país en Galicia. Non se tocou. E temos un problema que se van a xubilar dentro de moi pouco tempo. Estamos falando de autónomos. En Galicia temos 204.000 autónomos, dos cales prácticamente 60.000 se xubilan dentro de 2 anos. Temos unha tasa, polo tanto, de envellecemento moi abultada do noso texido productivo, fundamentalmente no ámbito rural, non no ámbito urbano. Como facemos que as persoas xóvenes poidan ocupar esas explotacións, eses negocios turísticos, eses novos negocios que se fan a través do teletraballo? Hoxe en día o tema da telecomunicación, as novas tecnoloxías nos permiten ter inxenierías no ámbito rural vivindo. Iso que pasou na época do COVID, que todos fuxían ou todos decíamos temos que irnos a vivir a un ámbito moito máis amable, moito máis agradable para poder vivir a nosa vida. Bueno, pois iso que pasou non fai tanto tempo, que fai 3 anos, 4 anos apenas, que parece que fai moito tempo, é o que temos que recuperar. E temos que recuperar, temos que ter unha fiscalidade axeitada, é dicir, unha persoa que pon un negocio no ámbito rural en poblaciones inferiores a 5.000 habitantes ten que ter unha fiscalidade cero durante os 5 primeiros anos de vida desa actividade económica. E iso fomentar a actividade económica e, polo tanto, fomentar empleo. E se falamos de mulleres, que son as que realmente fan que o mundo rural sea habitable, porque é a muller a que fundamentalmente dá a habitabilidade no mundo rural, temos que duplicar os esforzos para que teñamos emprendedoras mulleres no ámbito rural, que señamos capaces políticamente as administracións, a Xunta de Galicia, o Goberno do Estado, os propios concellos, que as súas dificultades, que evidentemente son moitas do punto de vista económico, teñen que ser capaces de ter ese romper o que nos lle chamamos esas atrancos que son brutais para emprender, que son as dificultades absolutamente desmesuradas para poder poñer unha actividade en marcha. Esas licencias que son interminablemente voraces dende o punto de vista temporal, esas cantidades de trámites burocráticos que son prácticamente innecesarios. Estamos no ano 2025, falamos de digitalización. Bueno, pois a día de hoxe seguimos tendo os mesmos atrancos, curiosamente, que fai 20 anos para poder determinadas cuestións que son prácticas no ámbito do traballo autónomo e, polo tanto, empresarial, de poder solventalas. E, por último, creemos tamén que emprender debe de ser unha opción de vida.
non necesitamos emprendedores que non desexan ser emprendedores, é dicir, non podemos permitirnos o que pasou no ano 2008 cando tuvemos esa crisis tremenda que fixo que miles de persoas que non encontraban un espacio de emprego no mundo do traballo tradicional foron ao emprendemento porque era a única fórmula. Temos que fomentar un emprendemento de calidade no ámbito rural tamén. E iso se fai, evidentemente, con políticas activas, con dimensións fiscais que sean axeitadas, con axudas necesarias para que as actividades económicas no ámbito rural gocen de a mesma prestación que pode ter unha actividade económica no ámbito urbano. É fundamental que igualemos, non? Igualar quere decir ter as mesmas prestacións no ámbito rural, na ruralidade galega, e estamos en Galicia, nunha comarca que é o Salnés, que casi estamos no límite de non ser rurais, non? Imaginadevos que pasa nunha comarca como pode ser a de Chantada, que evidentemente ten moitísimas máis dificultades para poder ter emprendedores, e a tasa, evidentemente, de mortalidade, a tasa de negocios fracasados, ben precedida precisamente por a voracidade de moitas empresas que o que fan é asfixiar continuamente a eses produtores que son os elementos fundamentais de que a vida rural seña posible. E que cantas veces se pensa que emprendedor é un dos grandes eixes vertebradores do emprego. Emilio, decía que temos os mesmos atrancos que hai 20 anos. Pensa que sí? Perdona, Os mesmos atrancos para emprender, para arrancar no rural que hai 20 anos. Hai os mesmos atrancos para traer os nómadas digitais, para facer negocios diferentes no ámbito rural? Quero creer que non, que as cousas avanzan e que, por lo tanto, a evolución é positiva, non? Venme a cabeza, non responde exactamente ao mismo, pero eu falaba ao principio, cando o director da Boia, José Luis Vilera, me preguntaba, como atopo o campo e como veo despois. Hombre, do campo dos anos 60, 70, 80, sobre todo do século pasado, da hora, pois resulta que a capacidade de producir dun agricultor multiplícase de maneira elevadísima, non? Respecto a con moito menos población prodúcese moitísimo máis, non? Nas rentas pasa o mismo, non? Con moitísima menos población a capacidade de renta subiu de maneira extraordinaria, é dicir, se antes a renta dun agricultor galego fai 40 anos era a cuarta parte de un agricultor do resto de España, da media española, agora prácticamente está moito máis cerca, está apertado do 80 ao 90%, prácticamente se ten aproximado moitísimo. É dicir que, co tempo, a pesar de todas as dificultades, a capacidade de producir, a productividade e as rentas no medio rural teñen subido de maneira importante, de maneira significativa, nada que ver con o espacio rural de fai anos. Ora, eso foi, entre outras cosas, levou aparellado serios problemas de desequilibrio, de despoboación, de avellentamento, que é o que temos falado anteriormente. A capacidade de emprendimento, eu falaba antes dese pacto de reequilibrio, o pacto de desenvolvemento rural, como lle queremos chamar, pacto polo territorio, me gusta chamarlle, donde creo que un pilar básico, eso que eu decía, sintetizando, que significa un certo trasvase de rentas, non? A través de todo o esforzo fiscal e financiero para atender servicios que con criterios de mercado non serían rendibles en ningún caso, pero que, desde o punto de vista de pacto social, de pacto ambiental, de sostenibilidade da nosa vida, de sostenibilidade do país, son fundamentales. Por lo tanto, dentro das ciudades e dentro das persoas con maiores niveles de renta e bienestar, necesariamente hai que facer un esforzo na dirección de financiamento de equipos, de servicios e decía eu antes, dunha discriminación fiscal moi potente, extraordinariamente positiva. Non sei, non son técnico nin experto, nin estudiei recientemente a materia, pero creo que é necesario facer un verdadeiro esforzo fiscal para incentivar o emprendimento no mundo rural. Se non, son tales as desventaxas que será moi difícil que se poda producir. Eu totalmente de acordo
co que decías tú antes, de que é necesario reequilibrar ese sentido. Pode parecer discriminatorio, pero creo que é necesario discriminar. Porque se non discriminamos, a lógica do mercado vai na dirección que ten ocurrido no todo o mundo, de concentración de vida nas urbes, nas ciudades, etc. Que ten os seus aspectos positivos, pero necesitamos dese reequilibrio, desa revalorización dese espacio de convivencia, dese espacio económico, dese espacio de identidade que o mundo da ruralidade ou o mundo rural no noso caso. Non? Creo que aí é onde temos que facer un esforzo de educación tamén, non? Para que a sociedade o poda entender ese esforzo nesa dirección. Porque é unha dirección contra o mercado, é unha dirección que vai contra a lógica da retribución mercantil. O mercado eso non o valoriza suficientemente. É importante que facer ese esforzo nesa dirección para que haxa ese emprendimento que se esa capacidade. De logo, eu creo que, retomando o que decíades antes, creo que o esforzo de cooperación, de agrandar, de innovar agrandando, é fundamental. De maneira fragmentada e fragmentaria é moi difícil que podamos ter a máis mínima solución no mundo actual. Non? En particular, na diversificación económica no mundo rural. Non poden ser experiencias ailladas. Non? Tanto no mundo do lácteo, como no mundo gandeiro, como no mundo hortifrutícola, como no mundo da explotación do monte, temos que ir a formas máis comunitarias e cooperativas, senón é moi difícil. E logo innovar e diseñar, claro, é dicir, no, o tema do monte que olvidamos, pero que en Galicia é unha potencia forestal, non? Pero non podemos vivir solamente da explotación do eucalipto e do pino e da materia prima da madeira, non? Temos que ser capaces de explotar e de facer rendibles as frondosas, as madeiras nobles, semos capaces de avanzar as madeiras estruturadas que son as que aportan valor e beneficiarían realmente, terían futuro. O demais é seguir dependendo pois, de industrias extractivas que comentábamos antes, probablemente non son o mellor futuro para a nosa terra. Non? Imos marchar, que nos van pechar aquí. Gustaríame que cada un me dixera un desexo ou un camiño a seguir para seguir loitando polo noso rural, cada un dentro do seu ámbito. Eduardo. Dende o punto de vista empresarial, dende o punto de vista económico, o desexo evidentemente é que o rural se reforce cos mecanismos fiscais, económicos, productivos, do ámbito o fortalecemento tamén das rentas das persoas que habitan no ámbito rural. É absolutamente necesario que os que producen a riqueza no mundo rural queden ca maior parte da riqueza que se produce no mundo rural. É fundamental para ter un mundo rural vivo ser capaces de diseñar como idea de país un plan de relevo xeracional que faga atractivo aos xóvenes vivir no mundo rural, adicarse a unha actividade económica no mundo rural, porque, entre outras moitas cousas, o mundo rural é moito máis amable dende o punto de vista vital, é moito máis agradecido, é moito máis saludable. Polo di alguén que traballa en Madrid toda a semana e que ven a Vilagarcía moi gratamente a respirar aire puro e respirar vida. Ao fin e ao cabo, rural, a ruralidade é unha forma de vida. Non acabemos con esa forma de vida, démoslle todas as capacidades para que esa forma de vida seña duradeira. Emilio sintetizou na súa primeira intervención clarísimamente que é o que hai que facer. Os eixes económicos, a capacidade de rentas para as persoas que viven no ámbito rural, a capacidade de ter servicios de calidade no ámbito rural para todas as persoas, é fundamental para manter un rural vivo. E iso é o que, ao fin e ao cabo, necesitamos e que é o que esperamos conseguir no futuro, se non nos desvían, evidentemente, do obxectivo. María Dolores, como mantemos este rural vivo? Eu apropiome de todo o que acaba de decir, porque concordo totalmente con él. Creo que si queremos que a xuventud se quede no medio rural, ten que ter as mesmas posibilidades de vida, de desenvolver un proxecto vital que pode ter unha cidade. E iso implica servizos, pois hai que ter garderías, hai que ter centros de día, hai que ter conectividade para poder avanzar, pero tamén eu diría que creo que tamén temos que, sobre todo, o mundo rural referido ao sector primario, ¿no? A agricultura, a gandería,
creo que temos que facer unha transmisión diferente, que temos que ser pedagóxicos e cambiar o discurso. Durante moito tempo se menospreciou o traballo do campo, non? O campo que dá o que non vale, o campo vai o que non estudia, o que non sirve para outra cousa, e iso non é verdade. Ou hai que marchar do campo Claro. directamente, sí. Entón, o campo necesita hoxe en día xente competente, preparada, formada, e desde logo ten posibilidades de vida e ten posibilidades de sair adiante, pero evidentemente, pois, o falamos, o minifundio aquí non nos axuda. Se ademais do minifundio ainda hai parroquias como a miña que non teñen unha concentración parcelaria, pois mal andamos, non? Entón creo que quedan moitos pasos por dar, pero que basicamente hai que cambiar o discurso, porque hoxe en día, se ti nunha aula de adolescentes preguntas que queren ser de maiores, aseguroos que absolutamente ninguén dice que eu quero ser gandeiro ou agricultor. E non poden escoller calquera outra. Porque tamén a transmisión, moitas veces da familia, e hoxe por descoñecemento, porque si hai actividades agrarias e gandeiras que hoxe permiten un nivel de vida digno. Alcalde, un desexo, un camiño a seguir? Ben, o primeiro desexo é que teñamos a oportunidade de seguir facendo coloquios gracias a la Voz de Galicia tan interesantes co que fixemos hoxe. Ao longo destes anos tivemos a oportunidade de abordar diferentes materias, pero eu creo que foi especialmente interesante agradecer ter a presencia de Emilio Pérez Touriño en Vila García. De logo desexo, pois aquí neste caso vou a falar un pouco máis como presidente da Federación Galega de Municipios, nese reequilibrio territorial do que se estaba falando, nesa lei de impulso demográfico, que se non lembro mal leva uns 10 anos aprobada, pois hai que dotala de fondos. Non vale de nada que nos dotemos de leis se despois non se apoia a eses concellos, a eses pequenos concellos, que coincido tamén coa reflexión, e remato con isto que dixo o presidente antes. Podemos seguir empeñados en falar de fusións, en pelearnos todo o que queiramos, pero a realidade é que é moi difícil que os galegos temos a nosa propia identidade, que cada concello ten a súa propia identidade, e que exploremos outras fórmulas como poden ser as mancomunidades de concellos, que poden ser un avance agora no momento da xestión pública. Pero por rematar con un desexo, pois que demos oportunidades a xente de vivir no rural e nos concellos pequenos, pero para eso ten que haber unha mellor distribución dos fondos para hacia eles. Emilio, pon o lazo e marchamos. Bueno, pois marchamos, é o mellor que vamos facer, non? Non, bueno, eu creo que a síntese de todo isto xa está feita, non? Por lo tanto, xa fará. Eu insistiría nesa idea que coa que trato de resumir casi todo, que a necesidade dese gran acordo polo reequilibrio do territorio, non? Polo desenvolvemento do rural, non? Porque creo que é necesario un gran pacto polo territorio, porque significa que temos que aunar e sumar esforzos para reorientar o mercado nesa dirección. Porque a lógica, en todo o mundo, ten todo o sentido, leva a concentración da población, a concentración de masa crítica nas cidades, a concentración de cerebros e inteligencia nos grandes centros de investigación nucleados, lóxicamente en torno á masa urbana. Non vamos a descubrir todo isto. Iso é propio das culturas e de todo avance cultural. Pero temos que redescubrir e saber que necesitamos dese espazo rural que, como ben acaba de dicir, nos ofrece non en contraposición co anterior, sino complementariamente co anterior, un equilibrio, unha sostenibilidade, a posibilidade dun pacto verde, e, por lo tanto, temos que facer esa contrarresta desa lógica, esa dinámica evidente, comprensible, que non trato de criticar, sino todo o contrario, pero temos que compensar todo eso. E compensar todo eso solamente se pode hacer cun gran acordo político-social, que significa discriminación fiscal, que significa equipamentos, que significa esforzo por diversificar
a economía rural, significa engadir talento e innovación, significa facer investigación nesa dirección. Todo eso é o que se necesita dentro dese gran pacto de reequilibrio e que creo que é posible facelo. O temos intentado, probablemente todos os gobernos, pero queda moito traballo por facer nesa dirección. Gracias a todos. Foi un placer. Gracias a todos os que están hoxe no Salón García. Un aplauso, por suposto. E grazas, como sempre, a todos os que nos están vendo a través de la vozdegalicia.es e de todas as nosas plataformas. Vémonos moi pronto. Moitas gracias. Hasta a próxima.